took a stroll on the old long walk of the day. I met a little girl and stopped to talk. Hoxe viaxamos ao país que a finais dos anos 90 se deu en chamar o Tigre Celta, polo rápido crecimento económico que experimentou en relación ao resto de Europa. Irlanda tivo unha prosperidade espectacular que fai que hoxe padeza de xeito máis acusado a crise financeira internacional. É bo momento para visitar a súa capital agora que baixaron os prezos, pois era unha cidade moi cara. E hai moito que facer. Visitar a súa costa, que nos recorda inevitablemente a Galicia, socializar nos innumerables pubs que hai en cada recanto, pasear polas rúas de edificios da época xeorxiana coas súas portas de cores ou asistir a un espectáculo de baile típico irlandés. Pero tamén se pode ir estudar a calquera das 6 universidades que hai nesta cidade de 500.000 habitantes, onde o 50% ten menos de 30 anos. Todo isto e moito máis podes atopar na cidade de Guinness, de Molly-Malone e de San Patricio. Hoxe, en Galegos no Mundo, visitamos Dublín. Son boa xente, pero son bastante guerrilleiros. Estalle moito a pelea, feito é bastante típico de los pelexar despois dun pub, despois vanse a tomar unha pinta xuntos. Creo que é un pouco o espírito celta que levan dentro. Aquí estamos no Museo da Guinness e aquí podemos ver o contrato de 9.000 anos de alquiler que firmou. E ainda lle queda que 800-749 o... E quedan 8.000 e moitos anos. Aquí están os cantís, como ves, en Galicia pura, Cabo Ortegal en Irlanda, tal cual. Ostras, o señor, mira, onde vedes aquí, esto é o 40 Foot. Esto é un reducto que antiguamente era de exclusivo dominio para cabaleiros, era nudista. Estas son as típicas portas que ves nas postais. As pintan de colores para contrastar un pouco con monotonidade do ladrillo. Fernando desistiu de traballar de operador de cámara en bodas, bautizos e comuñóns e decidiu buscar vida en Dublín, onde leva xa 7 anos. Despois de perfeccionar o inglés, agora traballa de xestor de contas nunha das principais multinacionais do mundo. Hola, Fernando. Hola, benvidos a Dublín. Chamame Fernando, son de Vigo, levo 7 anos en Dublín e son xestor de contas. Como se chama esta ponte? Esta ponte chamase a ponte medio penique, o Halfpenny Bridge, porque antes a xente tiña que pagar medio penique para cruzar a cidade de norte a sur e poder facer compras ou o que necesitasen. E onde imos? Onde nos levas? Agora imos a Temple Bar, que é a zona de marcha, zona onde hai máis pubs. Esta é a zona de Temple Bar, onde están a maioría dos pubs onde veñen os turistas. Evidentemente eu non veño aquí. Como podes ver agora as calles están bastante vacías. O Temple Bar pub, que é bastante famoso, de novo por os turistas. Bueno, se vedes a Dublín, busca de pubs en Camden Street ou outras zonas que seguro que están mellor. Aí vas ti? Sí, Camden Street ou ás veces os pubs locales da miña zona, que son os pubs de verdade. E ti por que veñeches a Dublín? Vim a Dublín buscando un traballo, buscando condiciones mellores, para aprender inglés, sobre todo. Vim para 6 meses e levo 7 anos. Sí, como a todos. E agora que faz? Agora traballo como xestor de contas nunha empresa de pagos por internet. Ocúpome do mercado español e do mercado portugués tamén. Iso que é? Isto é unha sala de concertos. Podes ver fotos de artistas que tocaron aí. Tamén é onde vimos a final do Mundial. Había un ambientazo increíble. Os irlandeses por quen ian? Por España, todos. A maioría da xente iba por España. Aquí á esquerda tedes o Clarence Hotel, que é o hotel dos U2, que son os artistas máis coñecidos de Irlanda. Moitas veces, cando outros artistas veñen a Irlanda, quedanse aquí. De feito, outro día topeime con Pink,
bueno, un pouco diferente a como tratamos artistas en España, que a xente deixas máis tranquilos, non os agobian tanto. E bueno, este é o sitio que son escoller cando veñen. Estamos no Castelo de Dublín, un símbolo da independencia dos irlandeses dos ingleses, que se conseguiu no ano 1921. Bueno, inda que o castelo arquitectónicamente non é gran cousa, pois sí que hai moita historia por detrás, ardeu moitísimas veces, e bueno, ao final é un símbolo para os irlandeses da independencia que conseguiron despois de tantos séculos. Como son os irlandeses? Son boa xente, pero son bastante guerrilleiros. Gustalle moito a pelea, feito é bastante típico de los pelexar despois dun pub, despois vanse a tomar unha pinta xuntos. Creo que é un pouco o espírito celta que levan dentro. E as irlandesas? Bueno, as irlandesas tamén son guerrilleiras, pero de outra maneira. Son un pouco tolas, desordenadas, son divertidas, pero son demasiado para min. Son un poquinho máis tranquilo. Este obelisco aquí no medio? Este obelisco é un regalo que fixo os Estados Unidos a Irlanda, que demostra pois a conexión entre os dos países. Un pouco parecido que os galegos que nos fomos a Sudamérica, pois os irlandeses foronse a Estados Unidos, pois é un símbolo da unión de ambos países. E como se chama este parque? Este parque é Phoenix Park, está bastante cerca onde vivo eu. Ás veces vemos a correr, a andar en bicicleta, no Brau xuntámonos algúns amigos, xogamos ao fútbol, facemos unha barbacoa, está bastante ben. Que cousas botas de menos da lá? Todo. Eu supoño que o significado da palabra morriña non o coñeces ata que estás fora, realmente. Estamos na mitad de Phoenix Park, aquí temos a casa da presidenta de Irlanda. En Irlanda teñen primer ministro, que se chama o Taoiseach, despois tamén teñen a presidenta, que por certo estuvo a facer o Camiño de Santiago non fai moito. No outro lado, na dereita, temos a embaixada americana, que tamén é unha mostra pois, da cercanía de ambos países. Estes son os dous únicos edificios no parque. É unha anécdota curiosa, que foi que dous policías paráronse aí, empezaron a discutir e pelexáronse, e tiveron que sair os da embaixada e detelos. Bueno, é unha mostra máis do moito que lles gusta pelexar os irlandeses. Fernando, das a cociña? Home, intentas un pouco, non? Manter as tradicións galegas aquí. É isto que faz así habitualmente ou para quedar ben hoxe? É para quedar ben hoxe, non? É unha broma. Normalmente sí que nos solemos xuntar cando podemos. Os amiguetes intento enseñarles un pouco pois as maravillas culinarias de Galicia. Vamos a darlle unha lavada as vieiras, que están ben boas, ben fresquiñas. Canto custa o kilo de vieiras? 35 euros, máis ou menos. E despois tamén temos uns mexilóns, que evidentemente non son como os da Ría de Vigo, pero bueno, vanos sacando do paso, un poquinho para picar un pouco ao principio. E aquí os mariscos irlandeses, que? Dalle un pouco de medo, marisco, sobre todo pulpo. Teñen de pánico o pulpo. Hasta que o proben, non? Hasta que o proben, que de feito xa fixen un par de veces e despois gosta de o sabor. Pero claro, cando ves fresco, dá un pouco de repelús, a verdade. Bueno, mentre os demais invitados non veñen, estamos a ver un pouco de hurling. Este é o meu compañero de casa, Peter. Hi, Peter. Hola. Peter é irlandés, traballamos no mesmo departamento, traballa para UK, eu traballo para España e Portugal. Sí. E ademais de ser un bo amigo, un excelente cantante. E despois a ver se nos deleita un pouco as súas habilidades musicais. E que estabades vendo, dis? Estamos a ver hurling, que é o deporte por excelencia de Irlanda, xunto co fútbol gaélico. É un deporte bastante violento, onde de novo sai un pouco a luz o gusto dos irlandeses por pelear, e por os deportes realmente físicos. Esta é Katrin, de Austria. Esta é Jerry, de Inglaterra. Stefan, de Alemania. Luis, de México. E Nabil, de Alemania. E bueno, unha mariscada non pode empezar sen un bo albariño, evidentemente.
Atópalo aquí, sí. Sí, empezan a vender agora no Tesco. Foi unha sorpresa agradable que me levei. Sempre que se pode, pois levo unhas botelliñas, non? Para marisco. Aquí vemos o produto finalizado. Cantas veces dis que fixeches? É a segunda vez, o sea Pois que... é unha pintaza. Bueno, vamos a ver. Que aproveite todos. Enjoy the meal. Muy bien. Muchas gracias. Bueno, aquí vedes como canta o compañeiro, como os dicía antes. Despois dunha comida moi agradable, con todos os amiguetes, mandamos un saúdo para todos os galegos, do licor café que fai miña nai, Holanda, Biquiño, saúdo para todos os galegos. Gustavo traballa no Hospital de St. James en Dublín. Chegou á cidade desde a Guarda hai 12 anos para estudar inglés e quedou por unha das razóns máis poderosas que existen, por amor. Hola, Gustavo. Hola, buenos días, ¿qué tal? Son Gustavo, da Guarda, e son auxiliar clínica e levo aquí 12 anos. Por que viñeches a Dublín? Pois para aprender o idioma e agora decidín quedarme porque a miña muller traballa aquí tamén. Somos auxiliares de clínica neste hospital de aquí. Os dous, facedes o mesmo. Os dous traballamos do mesmo. A miña muller traballa ali, eu traballo na parte de atrás do hospital. Esta é a Susi, a miña muller. Que tal? Que tal? Que tal? Moi ben. E ti ese acento onde? Eu son de Alemania, E como falas tan ben galego? que estuve vivindo en Galicia 4 anos. Ah, onde? En A Guarda. Bueno, aprendeu o galego nas Solanas. E como conociches a Gustavo? Axudei a Gus ver como... o que fixen fai anos, bueno, ainda facemos a axudar a xente que quere vir aquí. O que fago é cousas que necesitan, como funciona todo aquí, e Gus foi un desos. Enamorouse de min. E aquí seguimos. En que departamentos traballades? Eu traballo con enfermos de leucemia. Eu de auxiliar de rehabilitación de apoplexia. Que tipo de hospital é este? Semi, parte público e parte privado. E que tal funciona a sanidade aquí? Bueno, porque eu creo que para que o pagamos, que pagamos prácticamente nada, pois funciona ben. Non está ben que tes que ir ao médico que de cabeceira e tes que pagar 60 euros. E que tes un resfriado. Para iso vas á farmacia que un paracetamol. Pero como necesitas a baixa do médico, pois tes que ir e pagar 60 euros. Por certo, este é o meu hospital que traballo eu, que foi financiado por Aos Guinness, o das cerveixas, e onde imos ir agora. Onde estamos? Aquí estamos no Museo da Guinness e aquí é onde empeza o tour e aquí podemos ver o contrato de 9.000 anos de alquiler que firmou. 9.000 anos. 9.000 anos, sí. E todo alrededor é del, entón, todo Bueno, Dublín é del. ele hasta 9.000 anos, que ainda lle quedan que 800, 749 o... E quedan 8.000 e moitos anos. Así que os dueños originales manda carai. Iso que temos aquí é un dos ingredientes da Guinness, a cebada, a la que se le añade agua, levadura e lúpulo. Que é o ingrediente segredo. Que é o ingrediente segredo que lle dá o por negro famoso da Guinness. E ali que pon? E ali pon que se utilizan 100.000 toneladas de cebada irlandesa por ano. Aquí tens o libro de receta. Pode ser, pero non din nada do quinto ingrediente, que para min solo sabe él e a súa familia. Este é o Arthur Guinness. And we're going to take this glass and hold it at a 45-degree angle, like so, okay? Que te estaba explicando, Susi? Como botar a Guinness, a perfecta Guinness, a parte máis importante do museo. Así que collemos o vaso, ponemos 45 grados de chunch, como se dice eso? De inclinación. Inclinación, e collemos para baixo. E deixamos que se vaya
llenando hasta os 3 cartos. Hasta o harp, como chamase harp. Aquí xa ves, e agora hai que deixar de reposar. Reposar. E agora que se fai? Ahora hai que deixalo para que quede así, de preto. E non se completa ata arriba? Sí, completase ao final, creo, que esa parte non Agora, deixo. agora. Ahora Eso xa faise. está. E agora se bota ata arriba de todo. Yeah, is it like that or do you have to? Second part. Oh, está very, facendo very, mal. A very ver, a ver, a ver. important, because we've measured the head already. You We've did? measured the gas. What we now want to do is hold it underneath Yeah. and push away. Because you have less pressure. So it's there. E esa Guinness perfecta, non? Sí, eso It should be. Vaya vistas, Gustavo. Sí, son unhas vistas espectaculares de toda a cidade. E agora vamos ao noso barrio, que é o edificio aquel de Colorins. Este de aquí é o Museo de Arte Moderno, que queda ao lado da nosa casa, e os vamos a enseñar onde gravan a serie Os Tudors, e podemos ver os xardíns tamén, que é moi bonito. Vaya xardín, ustedes no barrio. Sí, está moi ben. Verdad, é unha cousa que é como o xardín secreto, que non sabe que está aquí. Pois moita xente de feito ven por aquí e nin se dá Pasa conta. de largo, vai a outra parte do museo. Pero así simplemente. mellor, así temos menos xente. Mira, boa idea, po Branc, soltar aquí o crío, deixo as 3-4 horas. Como crío? Estou, bueno, imos a ter un rapacín. Estou casi de 4, así non me vale a cazadora. Non é a cámara que engorda. Bueno, tamén. Pois moitos parabéns. Moitas gracias. Moitas Como lle gracias. chamar? Como chamamos? Remigio? Remixio é como os chamamos agora, pero non sabemos ainda. Será... O pensaremos máis adiante. Eh, Este é o noso barrio, ese é o edificio onde vivimos, ese aí atrás pode decir que é un edificio máis pijo que este. urbanización. Vaya pinta ten isto. É a comida típica irlandesa. De primeiro temos coddles, que é o cocido dublinense, que está feito de salchicha, bacon, patata e zanahoria. E logo temos de segundo tes todas opciones. A tes a carne da Guinness, que está encima cunha masa de hojaldre, e ves aquí embaixo, está todo unha carneciña e todo. Está moi bo. Como da Guinness? Aquí todo está Está relacionado feito con coa Guinness. Sí, está feito con Guinness. Fixen yo un estofado, pero de medio de botarlle agua, botelle Guinness. Logo temos tamén a shepherd's pie, que tamén chamase o pastel de pastor, e o que tes é encima patata, e embaixo é carne picada. Carne con- Está moi bo este. Esa foto de aí quen é? Remigio? Sí, E este o é noso o remigio. De canto é esa ecografía? de 3 meses. Así que xa ten máis. Temos ali outra, pero non saliu tan ben. Así que está máis favorecido aquí, parecese máis o pai. Sí, eu creo que sí. Un pouco Ten un extraterrestre. aire. Menos Vai salir de moitas nacionalidades, porque Sí, ti de sí. que orixes? Eu son croata galega, pero son de Alemania. Nacín e crecín en Alemania, así que son de todo un pouco. Vai, pero vai ser máis E agora galego. irlandés tamén. Claro, e vai nacer aquí en Irlanda, así que vai ser galego, irlandés e de todo un pouco. Bueno, pois que aproveite, vémonos Venga. pola noite ainda. Nos vemos para a noite que temos outra sorpresa. Que hai Un baile los deberes, típico. un whisky, ¿no? No, home. A sorpresa que tiñamos preparado era venir a degustar unha comida típica irlandesa, a la vez que podemos disfrutar da música e do baile irlandés. E ides moito a casa? Solemos ir 8 o 10 veces ao ano, Carai. porque é moito máis barato que antes. Antes necesitábamos aforrar prácticamente un ano para poder ir unha semana. Cando agora podes ir prácticamente unha vez ao mes, é moito máis barato, é máis fácil de ir. E o vosso fillo queredelo criar aquí ou pensades algún día en criarlo lá tamén? Queremos que teña as dúas culturas. Bueno, as tres, porque eu tamén teño a parte alemana
4 anos estar aquí. Despois, según a economía, pois veremos o que facemos. Alfonso Blanco estudou bioloxía en Vigo e desde hai 7 anos traballa cos mellores científicos de todo o mundo. Comezamos o día visitando a prisión con máis historia de Dublín. Hola, Alfonso. Hola, benvidos a Dublín. Alfonso, son de Vigo, levo 7 anos aquí en Dublín, traballando na Universidade de Dublín, nunha delas, traballo como científico e manager dun laboratorio central. Onde estamos, Alfonso? Estamos na Kilmainham Jail, é unha dos sitios principais de aquí de Dublín. É famoso porque é unha prisión con moitísima historia e ademais é un dos sitios favoritos para gravar as películas da prisión e por eso aquí están grabando agora mesmo unha das películas aquí en Dublín. Imos para dentro? Imos para dentro, xa veredes. Este é o pabellón victoriano, é o máis conocido, sobre todo porque aparecen un montón de películas, quizás o máis conocida sexa o nome do pai. Esta prisión foi construída en 1797, é super famosa por na Revolución irlandesa, os principais líderes foron encarcelados e executados nesta prisión, pero tamén é famosa por o tema de que no século XVIII, XIX, apareceu a gran fame. Entón, pillaban a xente solamente por robar un pedazo de pan, unha hogaza de pan. A persoa máis xove que estivo nesta prisión tiña 7 anos e morreu nesta prisión por neumonía. É normal, porque nesta prisión as condicións eran horribles. As celdas eran unisex, estaban para homes e mulleres unha capacidade de 5 persoas. Os homes dormían na cama e as mulleres, como eran de segunda clase, dabanlle palla e tiñan que dormir no chan. O sea que, imagínate, co frío que fai, sen ventanas, sen calefacción central e dormindo no chan, somente trabada cunha manta e con palla. O sea, as condicións lamentables, ideais para morrer. Este é un dos corredores da cárcere e realmente é unha sensación realmente angustiosa. Hai tuberías como estas de aquí, pero eso só foi unha cousa que meteron máis adiante, pero o que é realmente impresionante, como comentaba antes, é a frialdade e a humidade que sae na pedra. É unha pena que isto non saia na televisión, pero vai un frío impresionante e despois tocas a pedra e realmente húmeda, entón as condicións nas que podías estar era terribles. Este patio en concreto era onde facíamos menos exercicios e o fondo é onde colgaron algúns dos criminais, pero por aquí é por onde vamos a ver onde fusilaron. Entón, se me seguides, a maioría deles os fusilaron xusto ali, sen embargo, aí foi onde fusilaron a último dos líderes. Abriron esa porta, entrou unha ambulancia e este líder o que pasou foi que recibiu un tiro nunha perna. Estaba con un problema, non deixaron un pouco máis de tempo para recuperara, pero non recuperou. Entón, o traxeron e o puseron nunha silla. Estaba tan débil que non podía estar ni sequera na silla. Entón, para poderlo fusilar con honor, o ataron cunha corda e despois o fusilaron. Esta é prácticamente a historia desta cárcere. God save Ireland, said the hero. God save Ireland, said the all. Whether on the scaffold high or in the battlefield we die, oh, what matter when for rare enduring fall. Agora vamos cambiar completamente o sitio. Vamos a ir ás aforas para a xente que non fale inglés e quera facer turismo ou que non se atreva a conducir por la izquierda. Hai cousas como esta, Irlanda en español, este é Salvador, é de Melilla, e realmente o que fai é unha das rutas que máis me gusta a mí. Así que imos agora. Vamos para dentro. Estamos chegando.
Sí, estamos chegando, vamos ir xusto a ese peñón que hai ali, eso é a península de Howth. Alfonso, ti onde me trouxeches? Que aquí hai toxos... Parece que estamos en Galicia. Isto é Galicia. Aquí estamos ali no faro, parece que estamos en Fisterra, e quitando que falamos raro, aquí están os cantís, como vedes, Galicia pura, Cabo Ortegal en Irlanda, tal cual. Pois este é un dos sitios que máis me gusta e que máis recordos teño, porque foi o primeiro baño meu en Irlanda, foi xusto ali abaixo, naquela praia, viñemos a miña muller e máis eu, aquí, bueno, eu bañeime, ela estaba esperando fora. De onde é a tua muller? Ela de Vigo, ela está traballando tamén en ciencias, viñamos xuntos, estivemos traballando un tempo xuntos. Aquí ao fondo está Dublín, co río Liffey, a desembocadura do Liffey, que separa o norte do sur, a zona pobre e a zona rica. Se ves, hai unha casa que pode valer como 10, 12 millóns de euros, coa súa praia e todo o demais. Esta é unha zona das máis ricas de todo Dublín. Pois agora estamos entrando xusto na vila de Howth, que é como un pequeno porto pesqueiro típico irlandés, e agora vamos xusto para o porto. Estamos nunha das pescaderías de Howth, porque a idea é mercar un pouco de peixe para unha sorpresa. Aquí é onde normalmente, cando quero comprar peixe, o merco. Entón, esta é, para min, a mellor pescadería de Dublín. Hey, how are you? Hey, how are you? Can we get some fish for the surprise that we have? Yeah. Thank you. There you are. That's great. Thank you very much. I will let you. Bye-bye. Thank you. Have a nice Bye-bye. day. You too. Bye-bye. Bueno, pois aquí temos a sorpresa, non son xurelos, son sardiñas, e para que vexades para que son, e por que non ven en bolsa, é para alimentar as focas. É isto que fai a xente normalmente? Sí, isto todos os días tens que pelear con gaivotas ou as focas. Pero é moi divertido, é unha parte turística. Pois como vedes é unha vila moi bonita e pequena. Aquí é unha cousa moi simpática, porque resulta que as vilas a miden non polo número de xente, senón polo número de pubs e igrexas. Entón esta sería 3 pubs e 4 igrexas, realmente. Bueno, pois vai facendo frío, así que se os parece, imos para a universidade e os enseño onde traballo. She comes around just about 5 feet 4 from her head to the ground. Así que este é onde traballas, non? Aquí é onde traballo. Aquí é onde paso a maior parte do tempo. É un campus dos máis grandes que hai en Europa. E onde eu traballo é xusto no buque insignia da investigación que é o Conway Institute. Así que a por ele vamos. Bueno, pois este é o sitio onde eu traballo. Neste laboratorio os instrumentais que temos son moi caros. Alrededor de 1,5 millón de euros temos neste laboratorio. É o que si casi os vendo e compro unha casa. Entón, basicamente, o que facemos é proveer ou dar facilidade para que a xente que está traballando en determinadas áreas teñan facilidade para acceder a estas máquinas e que non haxa unha máquina en cada laboratorio, porque eso sería imposible. Por exemplo, él está traballando en System Biology, él é David, un dos postdoctorais de Madrid. Yo estoy trabajando en cáncer y ahora mismo estoy viendo cómo se dividen células de leucemia. ¿Y cantas horas pasas aquí? Un montón delas, máis das que debía. Pero bueno, como vedes, o laboratorio, o problema que ten é que está cerrado en un sitio bastante pechado e non ten ventanas, pero para iso teño aquí as miñas CIES, que é un paraíso. A un lado teño as CIES, así fago un pouco de promoción da terra, e despois, xusto ao outro lado, teño Vigo. Pero moito de menos. Oh, moitísimo. E teño a miña muller, o meu fillo ali, co cal, pois... Como é iso? Como é iso?
Nada, foi basicamente que unha das peores cosas que hai aquí en Irlanda é o sistema da seguridade social. Entón decidimos que sería moito mellor que fose para lá. Entón a distancia é un problema. Pero bueno, para dar a luz. Para dar a luz, sí, para dar a luz. Porque realmente incluso tes que pagar un seguro privado. Non está garantido que teñas unha habitación privada. Podes estar compartindo con 6 persoas esa habitación, eso ir pagando un diñeiro extra das seguridades sociales, 5.000 euros. A real film. So we have the characters outside with the soldier uniforms. They don't know. Alfonso, deixámoste que estás aí cos compañeiros, ou non sei que sei o xefe, non sei que... Sí, este é o xefe, así que... Sí, como vedes hai moi boa colaboración, moi boa mente, así que vos deixo coa cervexa, coa comida e cos amigos. Chao, calor. Saludos a casa, papá, mamá, hermanos. Alexandre estudou Dereito Económico na Universidade de Vigo e despois de facer un máster en Bélxica rematou traballando en Dublín, onde é especialista en asuntos comunitarios e política pesqueira. Hola, que tal? Benvidos a Dublín. Hola, son Alex, teño 32 anos, levo 4 anos xa en Irlanda e traballo aquí de técnico de pesca nun órgano da Unión Europea. Onde estamos, Alex? Pois estamos en Dunleary, que é a vila onde traballo normalmente. Entón, decidín traervos a este rinconciño porque é un paisaxe, como vedes, típicamente irlandés. De costa, de mar, gustaríame ensinarvos esta torre. Se chama Martello Tower, entón utilizábase para defenderse das tropas napoleónicas. Pero realmente as malas linguas din que era porque os ingleses, que eran os que eran, digamos, os donos do país, decidían ter os irlandeses entretenidos traballando para que non se meteran nos pubs a conspirar e a intentar independizarse. Entón, digamos que esa é a outra cara da historia. Bueno, a primeira escena do Ulises é o Buck Mulligan, un dos personaxes que se está feitando no alto da torre, que era onde tiñan os cañóns para defenderse. E despois vais dar un baño a unha zona que hai aquí ao lado que os vou ensinar agora mesmo, que se chama Forty-Foot. Ok, take care. All the best. Ostras, o señor, mira, onde vedes aquí, isto é o Forty-Foot. Este é un reducto que antiguamente era de exclusivo dominio para cabaleiros, era nudista. Ao largo do século XX xa vedes que aquí poñen, deben utilizarse bañador, porque ata os anos 70 só viñan homes e bañábanse aquí. Entón, a partir desa época viñeron as mulleres e dixeron, nós tamén queremos bañarnos aquí. Entón viñeron as mulleres e os nenos e os irlandeses, que son moi xenerosos, dixeron, bueno, non pasa nada, por suposto que estáis convidadas. É unha tradición que hai moi bonita e os sábados reúnense, por exemplo, este sábado para bañarse todos xuntos ás 8:30 da mañá. E ti bañaste algunha vez? Eu bañeime cuns amigos valientes do traballo en verán, foi o máis que pude facer, e a auga está moi fría, estaba sobre 10-11 grados, e agora debe estar sobre 6 ou 5, co cal non hai moita variación, realmente, se pasa frío, pasa frío. Este señor me acaba de dicir que o seu pai traíano cando era así de un cativo, con 5 anos, e xa se bañaba aquí todos os días. Dixo que se operou da cadeira o ano pasado, que agora non pode bañarse, pero que é o único ano que non se baña. Entón, aquí, so, you have been here having baths almost every year in your life. Yes, I started 65 years ago. God, máis de 65 anos. When I was 7. My father taught me how to swim here. Yeah. He swam here. That's a beautiful tradition. And I have taught my wife and my children and my grandchildren how to swim here. Oh, God. Ensinoulle os fillos, os netos e os sobriños a todos como bañarse aquí, co cal mantén a tradición e vai transmitindo de xeración en xeración. Enjoy your visit, okay? Thank you very much, you're very kind. See you. Bueno, esta é a miña oficina, é onde traballo. Hi, Joanna, how are you? Grant, how are Great, you? everything fine? Good, not too bad. Esta es mi compañera irlandesa, Joanna, que traballa comigo na oficina. Somos normalmente 3 persoas, tamén está aí Cristín, pero bueno, hoxe non está. Bueno, como podedes ver, é unha oficina bastante pequena, pero bueno, ten todas as modernidades e coqueta. Normalmente aquí fago o traballo diario,
Bueno, somos un órgano consultivo da Unión Europea que asesora a Comisión Europea e os Estados membros en temas de xestión de pesca. E, bueno, as aguas nas que estamos son, para que vexades aquí, pois é normalmente o mar Céltico, que lle chamaban o antigo Gran Sol, toda esta zona, e o oeste de Escocia, o mar de Irlanda. Para que vos fagades unha idea, temos moitos membros galegos, de Celeiro, de Vigo, de Burela, para pescar a famosa merluza do Gran Sol, e o rape, o gallo, esas especies. Entón, pois eu teño bastante contacto directo con eles, e tamén con xente de Francia, de varios estados. Entón, bueno, pois temos varios idiomas que falar aquí nesta oficina, só falanse 3 idiomas polo menos. Bueno, agora, cando saio do traballo, normalmente o que fago é veño a comer a este pub cos compañeiros. É un pub dos máis tradicionais desta zona, está especializado en peixes e sopa de pescado que está moi boa e ten moitas medallas, como podes ver, así que veña, vamos a comer que fai moito frío. Bueno, vamos para allá. Isto é un paraíso. Está moi boa, é unha das delicias locales. Aquí tedes o brown bread, o soda bread tamén se pode chamar, que pareceme que é de centeno. Normalmente untas con mantequilla, pones así, mira, se queres volo encima como se fai, colles así. Aquí gustalles moito pan, son como os galegos, pan e patacas para todo. Untas a rebanada con mantequilla, molles aquí, incluso se queres xa seres un pouco gourmet. Probas, chamanlle sopa, pero realmente é como unha especie de puré que leva todo tipo pataca, leva cachiños de bacallao, leva mexillóns. Entón, pois é unha comida consistente e que a xente come sobre todo cando fai frío. Pois aquí vedes, isto é o famoso fish and chips, é un dos máis tradicionais, o de bacalao. Esta é a salsa tártara que lle chaman. Aquí tedes as patatas como as fan eles, que non as fan fritidas, senón que as meten no forno e as cocen, digamos, están cocidas, ás veces por dentro están un pouco crudas, pero están moi ricas. Bueno, xa vedes que é unha cantidade generosa isto para unha persoa, simplemente mollas aí na salsa. Mira, ti cando non vas de pubs, que fas aquí en Irlanda? Pois, teño varias actividades bastante boas. Por exemplo, todos os xoves sollo ir xogar o fútbol cos meus compañeros irlandeses, que lle poñen moitas ganas e moito por punto nos. De feito, fai 2 semanas deronme coa bota na cara e tiña medo de ter unha pequena cicatriz. Bueno, tamén organizamos excursións para ir ao monte, de senderismo. Aquí hai uns montes moi bonitos de Wicklow, no que se rodaron películas, Braveheart, o Rei Arturo. Ti xa tes a vida medio feita aquí. Bueno, de momento estou contento, teño aquí os meus amigos, a miña moza, e teño un poquinho a miña vida feita, levo 4 anos, como che dixen, e en principio pois vou pouco a pouco, pero estou contento, sí. Bueno, que aproveite. Isto é como se di o meu barrio, a zona na que vivo. Bueno, hai varias pezas arquitectónicas moi bonitas que ver. Esta é a que se chama Antiga Fábrica de Gas, o Gasworks. A historia é moi interesante porque é como un pouco a metáfora do tigre celta, do boom económico en Irlanda. Empezou coa intención de ser apartamentos de luxo para xente de clase acomodada. En principio costaban os apartamentos 1 millón de euros por pisos dun dormitorio. E ao final, co paso dos anos e coa crise, como viron que non o daban vendido, decidiron facer apartamentos para estudiantes. E bueno, non son moi baratos tampouco, son para estudiantes un pouco composibles, pero é unha zona así interesante. Eu vivo nesos bloques que vedes aí. Esta zona chamase Rings End, está chea de todos os edificios novos de multinacionales como Google o Accenture ou a compañía de teléfonos inglesa. E, bueno, son todos edificios moi grandes que están aquí ao lado de casas pequenas. Que Dublín máis distinto, Alex. Sí, esta é a zona nova. Eu, cando cheguei aquí fai 4 anos, moitos destes edificios non existían. Estes todavía estaba en construcción, isto non había nada. É unha zona que une os canales co río Liffey, que é onde vamos agora. Este é o río Liffey, é o río que conecta a parte norte coa parte sur de Dublín. Este é unha ponte que construiu Calatrava o ano pasado. É unha ponte, como vedes, que ten forma de arpa, que é o símbolo de Irlanda, co trébol. É unha obra bastante vanguardista porque non sei se vos fixades, pero ten unha estrutura circular na base e a ponte se abre cando pasan os cargueiros. Hai un centro de convencións moi grande, hai a noria ali ao fondo,
e hai o auditorio de O2, que é onde se fan os concertos de rock. Bueno, isto aquí, onde que vedes, se chaman os Windmill Lane Studios, son os estudios míticos de grabación. Eran os estudios que había grupos folk irlandeses ata que chegou o U2 a finais dos 70 e 80 e gravaron aquí 3 discos dos máis potentes que teñen o Boy, tocaron o War e tamén o Joshua Tree. Bueno, despois se viñeron todos os rockeiros de Corrs, Van Morrison, gravaron todos aquí, incluso bandas sonoras de películas. Entón, agora cerraron, pecharon e enviaron, hai un novo estudio ultramoderno fora da cidade, pero a xente quiso preservar esta estrutura e todos os fans veñen aquí a pintar grafitis, a poñer letras de cancións polas vidas rúas de cancións que lles gustan, e como vedes aquí o rapaz está xa dibuixando o seu nome. Ti botas de menos a ir en Vigo? Home, sí, porque queiras que non, a túa xente está aí. Eu vou aí aos bares de toda a vida, de Churruca, etcétera, e están aí todos os amigos, o Jacobo, o Richie, todos os amigos que teño. Entón, pois, sempre botas de menos. De todas formas, aínda que volvas despois dun ano a casa, pois extrañas ao principio, pero logo xa eres un máis, entón non hai problema. Pois veña, grazas por enseñarnos Dublín. Nada, encantado. Hasta logo. Chao. A Trinity College é a universidade máis antiga de Irlanda, con máis de 400 anos de historia e un dos templos de sabedoría máis importantes do mundo. Aquí traballa de informático José Domínguez. Hola, José. Hola, ¿qué tal? Son José, son de Perlío, de Fene. Levo 6 anos e medio en Irlanda. Benvidos a Trinity College, que é onde eu traballo. Son informático e traballo aquí no Centro de Supercomputación. É un campus moi grande, non? Sí, pois, como podedes ver, é bastante grande. O que estades vendo agora é o campo de cricket, que é grande, e ao outro lado queda o campo de rugby. Bueno, é todo parte do campus. Divide un pouco a zona bella con todos os edificios antiguos e a zona nova que é onde traballo eu, desgraciadamente. De que traballas exactamente? Eu traballo no Centro de Supercomputación, son informático, damos soporte aos investigadores aquí con ordenadores bastante grandes, eso para facer cálculo de todas estas cousas. E como chegaches aquí? Más que nada por traballo, porque en Galicia a cousa non estaba moi ben, pois decidín ir a ver mundo e buscar por aí. E a verdade é que aquí nos últimos 10 anos a cousa estivo moi ben, e claro, pois era cuestión de quedarse. Estivo, sí, porque agora con toda a crise e demais, a verdade é que a cousa está bastante mal. A cousa está moi difícil agora mesmo. Para encontrar traballo novo e todo isto está bastante mal. Mira, que tipo de universidade é esta? Esta é a universidade máis antigua de Irlanda, é a máis importante tamén. Non é a máis grande en alumnos, pero é a que fai máis investigación. Está máis centrada en investigación que algunhas das outras. Galegos no mundo, welcome to Trinity College. Pois este edificio onde traballo eu, como podes ver, é completamente distinto á zona antigua do campus, toda a zona nova. Non sei se podes ver as vías do tren por encima, por aí pasa o tren de cercanías, pasa de cada 3 ou 4 minutos, o sea que igual, ainda, aí está, xa podes ver. Que horario tes? Horario máis ou menos, bueno, as horas centrais son de 9:30 a 4:30, pero se queres vir antes, podes vir antes, se queres sair despois, pois chegas un pouco máis tarde. E comes aquí? Sí, polo xeral, como aquí, comemos na oficina ou vamos a un pub ou a cafetería ou algún sitio, sí. Pois estamos diante do Parlamento e aquí xusto no outro lado hai xente facendo folga de fame contra a invasión do Fondo Monetario Internacional e detrás é o Parlamento onde podedes ver o museo ao lado e a Biblioteca Nacional ao outro lado.
once had a girl, or should I say, she once had me. She showed me our room, isn't it good, Norwegian wood. And she asked me to stay and she told me to sit anywhere. So I looked around and I noticed there wasn't a chair. Pois estamos en Harcourt Street, que podes ver que todos os edificios son da época xeorxiana, de mediados do século XVIII, máis ou menos. E como podedes ver, teñen estas portas moi grandes, é todo moi un pouco monótono, co ladrillo e todo, pero fan as ventanas moi grandes e as portas con moito ornamento. Estas son as típicas portas que ves nas postais, as pintan de colores para contrastar un pouco con a monotonidade do ladrillo e todo isto. E canto costará aquí unha casa? Ui, esta é unha zona moi cara. Poderíamos falar de 1 millón de euros ou algo, posiblemente. Moito tens que traballar para chegar a ela, non? Sí, bastante. A verdade é que sí. Está congelado o lago, José? Pois sí, como podedes ver, ainda está congelado. Eso que fai casi unha semana que xa non neva, pero está facendo un inverno moi frío. Eu, no tempo que levo aquí, nunca vi un lago congelado. Os meus amigos irlandeses nunca tal viron na súa vida. Estamos en St. Stephen's Green, que está xusto no centro da cidade. Como podedes ver, é bastante grande para estar no centro da cidade, con lagos, patos, gaviotas, hai de todo. Bueno, pois aquí estamos a saída do parque de St. Stephen's Green. Podedes ver o centro comercial. Esta é Grafton Street, que é a calle de compras principal, onde a xente soía gastar todos os cartos imaginarios que tiñamos todos e que agora xa non ten nadie. Entón agora está un pouco vacía, pero bueno. Bueno, estamos pasando ahora por diante de Brown Thomas, que é a tenda para a xente con cartos, con moitos cartos, como podes ver, teñen personaxes nas portas e todo, pero aquí é onde podes encontrar os Chanels, todas as grandes marcas de moda e todo ese tipo de cousas. Bueno, estamos aquí ao final de Grafton Street, chegamos a estatua de Molly Malone, que é un dos personaxes máis típicos de Dublín. Era esta señora que vendía mexilóns, todo tipo de pescado polas rúas. Vos deixo con ela, vou traballar un pouquiño e vexo vos despois esta tarde no pub. Veña, ata logo. Ata logo. Dublin's fair city, where the girls are so pretty, I first set my eyes on sweet Molly Malone, as she wheeled her wheelbarrow through the streets broad and narrow, crying cockles and mussels, alive, alive, oh. Como é un pub irlandés? Un pub irlandés sería o equivalente a un bar en España ou en Galicia. Están abertos casi todo o día, podes vir a comer, podes vir a cear tamén. Despois pechan bastante temprano os pubs como este, por exemplo, ás 11:30 ou 12 xa pechan, e se teñen licencia para abrir ata máis tarde, pois pechan ás 2 ou ás 2:30. Bueno, brindamos, como se brinda? Pois en irlandés dirías esloncha. Esloncha. Chegamos á miña casa, aínda que a xornada laboral rematou, eu aínda teño que traballar un pouco na miña tese, así que deixo-vos aquí. Saludos para toda a xente na casa, moitas grazas por todo, ata logo. Chao, grazas a ti. Galegos del mundo, welcome to Dublin. Este se queda congelado. Ui. Chegamos a miña casa e hai unha persoa